tempo e esperar. A Xunta pecha hoxe o primeiro bloque de oposicións na pandemia. Ao longo do día de hoxe celebraranse as oposicións á ordenanza e persoal subalterno da Xunta de Galicia. Concurren preto de 14.400 aspirantes en Santiago, Lugo e Silleda. Ao longo destos meses concurreron 46.700 opositores para 2.075 plazas da Administración Autonómica. Estas son unhas oposiciones seguras. Fanse co aval das autoridades sanitarias con protocolos específicos para garantir os principios de igualdade, mérito e capacidade. Por primeira vez celebráronse en sedes simultáneas e quendas sucesivas en Silleda, Lugo, Ourense, Vigo e Santiago. Empregáronse 33.660 máscaras e 232 litros de xel alcohólico. Ademais, estas oposicións son unha boa oportunidade para que os opositores podan acadar un traballo de alta calidade na Administración Autonómica e para que el persoal temporal que traballa na Xunta de Galicia poda consolidar o seu posto de traballo. Nos últimos meses celebráronse estas oposicións con milleiros de aspirantes e con total normalidade.